Con cita previa e a través da ventana, así se realizan os trámites na Capitanía Marítima de Ribeira. Esta mañá as nosas cámaras comprobaban esta situación. Continúa a parálise que se iniciou coa pandemia en algunhas administracións. En Ribeira os mariñeiros denuncian a situación de Capitanía Marítima e do ISM, que a día de hoxe só traballa con persoal mínimo e baixo cita previa, véndose os mariñeiros imposibilitados de embarcar en algunhas ocasións. Unha situación que está a xerar un profundo malestar no sector que afirma non comprender como continúan con servizo a medias, cando a xente xa ten que traballar na nova normalidade. O funcionamento é, un barco requer moitos papeles de aquí, certificados da LA, inspeccións de ingenieros, e claro, está todo paralizado, hai que andar así, con cita, despois... que estamos bastante apretados, a verdade é esa, ahora mismo teño que estar aquí a pasarme pola ventana os certificados que me caducan, que ahora a semana temos que ir para o varadero e temos que ter todo un regra para poder trasladar o barco. Claro, aquí está, sabedes como está todo. Parece que todos volvemos a traballar a normalidade, pero... Claro, isto non. Isto en principio está parado, casi. Non de todo, pero sabes como hai que andar. Sobre estas queixas xa se pronunciou a confraría. O patrón maior de Ribeira e presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, afirma que foron enviados sendos escritos coa queixa formal sobre esta situación dende a Federación, a Mariña Mercante da que depende Capitanía Marítima e o ISM. De momento só chegou unha resposta e non é moi favorable, polo que a Federación Galega continuará coas protestas. A través da Federación Gallega mandámoslle uns escritos tanto ao director de Capitanía Marítima das Capitanías da Marina Mercante en Madrid, e máis mandamos outro tamén polo tema do ICM tamén, e ao director do ICM de Madrid. De momento solamente recibimos contestación da dirección do ICM. A contestación que recibimos é que nos din que para eles que está funcionando normalmente, que está todo ben. Cando nós diximos ao contrario, e seguiremos volverei a contestar dicindo que isto que non é así como eles din. Nós temos deficiencias en este aspecto e vamos a seguir protestando polo mismo, ainda que eles dixan que está ben. Ribeira, o primeiro porto de baixura do país, non conta con capitán marítimo e depende dos de outros portos.